O Concello de Cambados está levando a cabo unha obra de mellora das instalacións do Refuxio de Animais da Vila, unha intervención que impide o funcionamento con normalidade da protectora. Por iso, dende o refuxio necesitan dar en acollida aos animais mentres duren as obras. En uns días necesitamos vaciar os refuxios dos animais que están convivindo aquí, porque durante o mínimo 3 días non vamos a poder entrar, non podemos deixar os cans en nas gaiolas, sin supervisión, sin dar de comer, sin limpialos. Entonces, ahora mismo estamos buscando casas de acollida para todos os cans e os gatos que residen aquí no refuxio. Para os gatos xa atoparon unha localización. Agora necesitan atopar un fogar temporal pros 48 cans, dos cales 12 xa teñen unha familia de acollida. A situación desesperada da protectora deu un xiro tras pedir axuda polas redes sociais. A noticia foi compartida por miles de persoas nunhas horas. A verdade é que nos ha escrito xente de toda Galicia, dende Ourense, Vigo, Santiago, Coruña, Milladoiro, bueno, a verdade que Cambados, Vilagarcía, a verdade que é algo que é de agradecer, porque de verdade que a noite estábamos encolapsados do problema enorme que tiñamos para buscarlle familia a esos cans durante uns días. A verdade que pensábamos o peor e creo que non, que vamos a conseguir encontrarlle familia. A protectora de Vilagarcía tamén mostrou o seu apoio para acoller algúns dos cans, pero aínda é necesario atopar un fogar temporal para os 36 animais que non o teñen. Os interesados poden poñerse en contacto coa protectora. Bueno, o primeiro que temos que escribir, porque temos unha serie de preguntas sobre requisitos, saber onde van a vivir, casa, piso, finca cerrada, con demais cans, con demais gatos, cada can que buscamos a acollida teñen unha características, entón temos que saber onde imos a ubicalo e con quen imos a ubicalo. Entón pedimos toda esa información a través das redes sociales, un número de teléfono de contacto, según vayamos, a educadora canina, según vaya vendo e sabendo en que casas poden estar mellor, pois iremos instalándoos. As obras que obrigan a sacar os cans do refuxio levaranse a cabo de xoves a domingo. Mentres avanzan as melloras da instalación, o traballo do refuxio non se detén. Un equipo do centro trasladouse hoxe a Alemaña para dar en adopción a 3 cans.